Hoxe, xa sabedes, vou analizar aquí con vos o documento a modificación do acordo de interinos. É dicir, que a xustificación de ampliación de estudos vai desaparecer sí ou sí. Eu xa vos dixen aquí, hai moitísimo tempo, houve unha mesa sectorial das primeiras as que eu fun aló, non sei, no ano 2018 ou 2019 ou por aí. E teño aquí na miña cabeciña, porque na miña cabeza quedan esas cousas que me chaman a atención. Entón chamoume moito a atención que a súa intención era modificar o acordo de interinos no tema das renuncias, porque o que querían era ter xente traballando nas listas. Entón, se din algo así na mesa sectorial, é que no futuro, non sabía naquel momento, ao final foi un futuro a largo prazo, pero naquel momento eu que sabía se iba a ser a curto prazo ou non. Pero naquel momento, se din iso, é porque teñen pensado tocar o tema das renuncias e endurecelo. O sea, se din que o que queren é xente que na lista estea para traballar, iso é que van endurecer as renuncias. Que podían endurecelo de outra maneira distinta a quitando o tema dos estudos? Pois claro que sí, pero verían que aí había un sitio por donde tirar e tiraron por aí. Normalmente o persoal docente interino sustituto, de conforme co establecido no artigo non sei que nomearase sempre cunha duración determinada non excedendo a data de finalización do nomeamento e inicio do curso académico inmediatamente seguinte. Isto seguramente vos é a perogrullada, pero aquí o que están facendo é defenderse ou adaptar a famosa lei 2021. Vale, aquí están dando a entender que aquí o contrato en educación dura só un ano. Vale, a data de finalización do nomeamento e inicio do curso do seguinte curso. A limitación temporal establecida no artigo tal e a indemnización, cuidado aquí con isto, que preguntabades moito de indemnización, e aquí é a primeira vez que sabemos algo de indemnización, vale? A parte do que xa sabíamos de que había que presentarse o concurso de méritos, o concurso de oposición de estabilización, etc. A parte diso, aquí aprendemos algo máis, que é que a indemnización prevista non será de aplicación aos nomeamentos ou cesamentos na cobertura das prazas non estruturais. É dicir, se cesas nunha praza non estrutural, non tes dereito a indemnización. Vale? A limitación temporal de 3 anos establecida na Lei 2021, patatín, patatán, non resulta de aplicación con relación ao número de nomeamentos con duración por curso académico para o persoal interino. Para que non saiba o que é unha praza estrutural e non estrutural, sempre o explico comigo de exemplo. A persoa que me está cubrindo a min na Escola de Idiomas de Lugo está nunha vacante non estrutural, porque é a miña praza. Vale, entón aí non hai unha vacante estrutural, se chamaría, vale? En cambio, por exemplo, se hai unha praza que non está nin ninguén en comisión, nin está cubrindo equipo directivo, nin está un librado sindical, nin está nada de nada, é dicir, é unha vacante, é dicir, non hai un bicho detrás, non hai unha persoa detrás desa praza, entón sería unha vacante estrutural. Entón, cales son as prazas non estruturais que establece aquí a Consellería? As prazas ofertadas para provisión temporal con xornada reducida, tamén son non estruturais as que se cubren sempre a partir dun de outubro, as que sexan propiedade dunha persoa titular que non as desempeña temporalmente, que falaba antes, comisión de servizos, permiso sindical, que son eu, as situacións administrativas distintas das de servizo de reserva de paz e outras análogas, vale? As dos cargos directivos, que xa as comentei tamén, as do corpo de mestres que se creen a maiores e que non estean no catálogo de mestres, isto pos de secundaria non me estás entendendo nada, pero os de mestres entendedes, metedes un catálogo que di cantos profesores de cada especialidade hai en cada centro. Os que teñades a maiores deses, pois non son non estruturais, é dicir, non son vacantes. As dos especialistas, as prazas ofertadas en centros non dependentes da Consellería de Cultura, Educación e Formación Profesional da Universidade e as prazas que non estean previstas na planificación educativa. Estas son as non estruturais. Aquí a hora das adjudicacións dos corpos, o único que fixeron, sinceramente, foi eliminar o profesorado técnico de FP e meter especialista ao novo corpo de especialistas. Se unha vez realizado o chamamento de todas as persoas que constan nas relacións mencionadas no punto segundo continúa ser resultando necesario cubrir necesidades do profesorado, a Consellería, logo de comunicación ás organizacións sindicais con presenza na mesa sectorial das organizacións asinantes deste acordo, procederá a abrir un prazo de solicitudes aplicándose como baremo a nota media da titulación exixida para cada especialidade para a incorporación ás listas de entidades e sustitucións. Aquí están nos dicindo que en función dunha nota que teñas nun expediente únicamente vai ser como se configure a partir de agora o sistema de cando se abran listas, pois o baremo que se vai a aplicar. É dicir, só a nota media. É dicir, nos importa un pimiento toda a formación que teñas, linguas, que nos dá igual, o sea, só vamos valorar unha nota media que che deron nunha carreira. Aquí marquei isto porque por fin
aclaran que a data na que teñen que ter menos de 6 anos cando renuncias por coidado de fillos compútase a 1 de setembro de cada ano. O persoal docente de nivel sustituto poderá solicitar no ser chamado para as plazas que pudiesen corresponder e por un período máximo improrrogable de 3 cursos académicos que non terán que ser necesariamente consecutivos, sempre que se alegue e xustifique ter un contrato de traballo, eu entendo que esta é unha opción, ter un contrato de traballo na empresa privada, ou prestar servizos noutro posto do sector público. Eu entendo así. Xa sei que hai xente que entende que é un contrato ou prestar servizos no sector público, pero sería algo redundante que non tiña moito sentido. Pa min. Xa veremos o que din na mesa. Penso que a adaptación que fixeron para adaptarse aos novos tipos de contrato é simplemente quitar o de temporal. Deixaron como estaba, pero quitaron o de temporal. Entón agora é calquera contrato. Outra cousa que introduciron nova tamén, que tamén me chamou a atención, o persoal docente de nivel sustituto poderá solicitar non ser chamado para as plazas que pudiesen corresponder e sempre que alegue e xustifique estar impartindo o curso de formación relacionados coa lingua galega impartidos pola Secretaría Xeral de Política Lingüística. Chamamentos. Realizada a adxudicación definitiva de destinos provisionais, os chamamentos para realizar sustitucións no seu caso interinidades efectuaránse telefónicamente de acordo coa orde de prelación segundo os datos de contacto das persoas interesadas. O persoal docente interino deberá verificar ou actualizar os seus datos de contacto telefónico de tal xeito que sea responsabilidade exclusiva de cada persoa os erros que se deriven do estado destes datos e vinculará tanto a administración como as persoas interesadas. Isto marqueino porque fixádevos que aquí estánse como librando eles de reclamacións porque teñen eles o teléfono mal ou calquera cousa. É dicir, tes que ser ti quen comprobe en datos persoais que teñas ben os contactos. Formación inicial para novos docentes. Isto tamén me chamou a atención ou non, tal e como fai a Consellería con isto dos cursos. Metemos un curso para todos que traballáis por primeira vez de 30 horas relacionado ou no que vai haber formación en riscos laborais. E bueno, despois aquí o que fai é adaptar o tema do profesorado técnico de FP e do corpo que desaparece, dicindo pois principalmente que pasan todos a secundaria e que será a partir do 1 de setembro cando chamen con nomeamentos de secundaria. Tamén moito. O que sí que me chamou a atención é isto da provisión das necesidades de profesorado do corpo das 19 especialidades procedentes do corpo extinguido de profesorados técnicos patatín patatán, é dicir, o profesorado que pode pedir prazas desas 19 especialidades é máis do corpo de especialistas estes novos de singulares da formación profesional. Supoño que isto van ter que aclarar bastante na mesa sectorial. Despois, outra cousa que tamén me parece moi ben é que aclararan que pasa cando, sendo sustituto, se che interrompe o contrato porque unha persoa, que é o seu dereito tamén, interrompe, por exemplo, un permiso cando o desempeño dunha sustitución se interrompa pola incorporación da persoa titular coincidindo cos períodos lectivos de Nadal e Semana Santa, de producirse a mesma necesidade de cobertura de sustitución no reinicio do período lectivo, poderase nomear a mesma persoa sustituto que viña desempeñando a praza por esta dirección do centro. Vale, está moi ben que o recollan aquí, iso sí que está ben. Boas tardes. Para facer a restricción por concello xustificando estudos tamén desaparece? Sí, porque a restricción é baseada nas renuncias. É polos mesmos motivos. Contrato indefinido? Sí, en principio calquera tipo de contrato. Se non elimínase a restricción por provincias. A restricción por provincias non se elimina. A partir de agora, se tes calquera tipo de contrato na privada xa podes evitar que te chame. A partir de que isto, se aproba así tal cal, vai ao DOGA. Vale, ten que pasar pola mesa sectorial. Ten que negociarse e ten que ir ao DOGA para que entre en vigor. Pero é un tema que me preocupa. As listas de sustitutos vanse tocar? No, dixeno moitas veces xa. Nin a consolidación que dicíades que ia desaparecer, nin as listas. Nunca. Mira que o dixen ben veces aquí, nunca se falou diso. 5% nunca. Que van desaparecer todos os interinos, non. Sempre vai facer falta interinos, porque o documento ese da pantalla a negociar é da CIG ou da Xunta porque pon CIG aí. Hai xente que pensa que este documento que estades vendo agora mesmo aquí que o fixo a CIG. E iso non foi así. Este é un documento que a administración lle envía aos sindicatos. O que fai a CIG é poñer a súa marca de auga. Iso é unha marca de auga de que ese documento está colgado na página web da CIG Ensino. Pero non é un documento creado pola CIG Ensino. Os de FP que non temos grau podemos seguir na lista nova de secundaria con este acordo. A intención da Consellería é que continuedes nas listas. Foi o que se pediu.
Esta modificación do acordo son beneficios para a administración, non é beneficio para o profesorado. Estamos recortando dereitos ao persoal sustituto e interino. Este acordo de interinos está pensado para poñerlle as cousas fáciles á administración. É dicir, recortamos as renuncias porque así vai haber menos renuncias, danos menos traballo que meter as renuncias, sobre todo da ampliación de estudos, que implicaba que despois en xuño temos máis traballo porque nos teñen que meter os justificantes de que foron os exames. É dicir, sácome todo isto do medio e encima poño as listas para que só entre coa nota media do expediente e que teño un cuarto, ou menos aínda, do traballo que tiña antes. Entón, este acordo de interinos é maravilloso para a propia administración.